Para min isto non é traballar, é un modo de entender a vida, non? Hai veces que petas. Sí, sobre todo cando fago algún viaxe, cos cambios de horario e demais, ou estar facendo cousas, estar pensando, estar falando, estar compartindo, estar cociñando. Me fai tan feliz, iso é o que me dá o chute de enerxía, non? É como se fose a miña droga, de certa xeito é como a miña droga é estar facendo, é estar aprendendo, seguir evolucionando. Eu sempre fui o rabo do meu pai, iba ao monte, eu iba con el, na horta o mesmo, foi representante dos traballadores, sempre foi unha persona moi luchadora, entón eu de nena sempre quixen ser xornalista, evidentemente, como o meu pai. Paralelamente, logo, eu era unha nena de estar moito cos meus pais, era máis ben introvertida, moi introvertida. E para min a cociña foi un divertimento, non? Para min estar na casa, poder meter na cociña, poder ver Arguiñano, era unha maneira de evadirme, pero ainda así, sempre digo que como estudiante, pois, bueno, costoume bastante por esta hiperactividade que moitas veces non te deixa concentrarte, non? Moito nas cousas. E cos estudos fun pouco a pouco, pero en ningún momento me plantexei hasta os 18 anos estudar cociña. Porque nesa xuventude xa non quería ser xornalista, pero tampouco quería ser nada na vida. O sea, estás neste momento, te das tan perdida que non sabes o que queres facer. Eu, desde os 16, comecei a traballar no bar do meu irmán para botar unha man, estudaba e traballaba. E, bueno, foi nun setiembre destes que, como tantos outros que me tocaba ir a facer os exámenes, unha compañeira da miña nai me dixo: ti por que non te plantexas estudar cociña? Me parece unha tontería, pero tiven que escoitar eso para decir, pois veña. A min as horas non me pasaban na cociña, o sea, eu botaba o día na cociña, pero quizáis como non tiña ninguén na familia, pese a que a miña bisaboa, que non cheguei a coñecer, tivo unha casa de xantares, non me plantexei como unha profesión. Tamén estaba aquí a Escola Superior de Hostelería, pero tiñas que ter selectividade, eu fixen BUP, pero non fixen selectividade, entón non coincidiron as cousas. Nese verán decidín estudar cociña e irme a estudar o País Vasco. Era o meu referente, gastronómicamente falando. E ali foi onde empezou todo, onde comezou a Nova Lucía tamén, porque cambiarme de cidade para min foi un comezo novo. A Lucía que coñecemos hoxe, que coñecedes hoxe, naceu da man da cociña. Cando entrei na cociña e descubrín outra vida, outro xeito de ser feliz. Eu, as primeiras prácticas que fixen coa escola, fixenas no restaurante da escola, precisamente para terme controlada, porque eu era sempre fui moi guerrilleira, non? E daquela aínda non había ido xa máis a un gastronómico. E despois de facer as últimas prácticas na escola, marchei a Barcelona para formarme tamén en pastelería de restaurante. Cheguei, claro, a un contexto que era xente que viña xa dunha gran cidade, era xente moita de Barcelona, outras de outros puntos de España, pero xente xa que sabía moitísimo de alta cociña. Eu recordo o primeiro día que cheguei ao piso que estaba chorando porque decía, que fago aquí? Sabes, porque eu viña de estudar cociña tradicional no País Vasco. Falaban de cousas que eu non sabía de que falaban, sabes? Me sentía completamente distanciada de todos aquelas xente que estaba estudiando nos País Ucra, non? Logo, no día a día, te das conta de que cando eres unha esponxa como a min, da igual o que non sepas, porque valo absorber e aprender enseguida, non? E aí foi cando empecé a ter os primeiros contactos cos restaurantes máis gastronómicos. O primeiro gastronómico no que traballei foi o Ser Can Roca, aprendí moitísimo. Sempre digo que o corpo tes que facelo. O traballo na cociña é un traballo moi físico nestes restaurantes tan gastronómicos, sobre todo fai anos, non? Que eran diferentes condicións. Eu recordo que non podía nin dormir do dolor que tiña dos pés. Faite un pouco de gracia ver como te vas adaptando pouco a pouco a unha cociña profesional. A miña intención non era abrir xa. As casualidades da vida fixeron que mandei X currículums e non me chamaron para ningunha entrevista. Tiña dúas posibilidades, unha era quedarme, outra senón digo, bueno, podo coller e irme a Francia, creo que é a madre nai da gastronomía, non? Por medio dunha amizade me falaron deste local que levaba 3 anos aberto, estaba bastante de capa caída porque era o restaurante dun hotel e animeime a collelo. Daquel entonces tiña un socio que era a miña parella, estivemos traballando xuntos aquí como 8 anos, logo éramos grandes amigos e grandes compañeiros e así foi como arranquei aquí en Tafona. Eu, cando cheguei, comecei cun restaurante moi humilde. Tiña unha cartiña e tiña un menú do día. Evidentemente, como cada cousa que fago na miña vida na gastronomía, ten que ser o mellor menú do día. E foron anos maravillosos de aprendizaxe e así fun crecendo pouquiño a pouco. O menú do día pouco me daba para ir evolucionando e tardei como 8 anos e medio en dar o paso de decir, pois agora
ou a cumprir o meu soño de ter o meu restaurante con mantel, e chegou pois, no momento que tiña que chegar. Nunca tuve a ambición, cando montei o restaurante, de ter unha estrella Michelin, sobre todo cando estaba como no do día, porque sempre fui unha persona moi realista. Pero sí chega un punto que empezas a soñar con... Imagínate, eu hasta pedí un crédito, porque eu decía, como vou entrar na guía Repsol, que teño a tarima que se me cae abaixo, teño os platos cascados, e todo foi para ben, porque todo te fai evolucionar. Creer que pode ser é a primeira parte para que chegue. E tardou, eu que sei, tardei 7 anos máis, non sei, os anos que tardei en entrar na guía, sequera, sabes? A día de hoxe, a miña baixela, os pratos, todo, son de mulleres e homes artesanos, sobre todo mulleres, sempre incido moito na parte feminina, pero tamén teño homes. Estas mesiñas fixo as Fran, que é un artesano maravilloso da madeira, que tamén traballou por fora moitos anos, e volveu á terra para facer realidade o seu proxecto buscando tamén a sostenibilidade, buscando falar de Galicia. Este é outro xeito de tamén falar dese ecosistema que pode xerar cun restaurante, que as propias mesas sean parte desa base dos ingredientes que empregas. E forma parte desta nova etapa que é a Tafona, que é ese co-crear e buscar a xente que se alinee na túa forma, no teu pensamento, de buscar unha sostenibilidade e camiñar xuntos da man de xente que vive as súas profesións coa mesma intensidade, coa mesma plenitude que a min. Amas da Terra é un proxecto que levaba na miña mente moitos anos, algo tan básico como facer xustiza co traballo da muller dentro da gastronomía. O proxecto naceu antes en Xapón que aquí, fíxate. Eu sempre que viaxo a Xapón, vou todos os anos unha ou dúas veces, dou charlas para mulleres, traballo van a van con elas, facemos cenas, comidas, intento transmitirlle ese alma guerrilleira que levou dentro, ese alma de decir, dade un paso adiante, crede en vos mesmas e chegade onde que irades, que se o resumen de Amas da Terra, pero facédeo tecendo unha rede, o sea, é moi difícil chegar sola. Te darías conta que a mí me costou moito chegar hasta aquí, chegar a valorarme como muller, como cociñeira, chegar a ter unha seguridade, estar na posición que estou agora de calma, de tranquilidade, de seguridade, e poder aportarlle a outras mulleres que cheguen a ese punto, para min é moi importante. O nome de Amas ven dali, das amas xaponesas, todo o sentido do mundo, porque as amas xaponesas son as mariscadoras, que ademais amas ven de ser as donas dun territorio, de ser tamén as que aman e as que coidan, as coidadoras, as que suxeitan a familia, a gastronomía e o mundo en xeral. Para min, a diferencia entre o home e a muller, xa falo a nivel da gastronomía, que quizáis nós, as mulleres, cando chegamos a un punto, ese ego que eles teñen, que lles fai crecer e chegar lonxe, ter esa... Nos intentamos revertilo na xente que está ao noso arredor. Eu vexo porque é realmente así. A nivel mundial tives moitas cociñeiras con estrelas Michelin, todas teñen un proxecto social, todas teñen un algo, sabes? Aparte de seu restaurante. É maravilloso ter un restaurante, pero é maravilloso poder axudar a xente que está ao teu redor con ese restaurante, non pensar solo en ti, nin a hora de pensar os menús, ti tens que pensar no teu ecosistema cando faz un menú, non só no ecosistema de como podo axudar a xente do redor, os produtores e as produtoras, senón tamén o teu equipo, en menús que sexan viables e que sexan sostibles humanamente tamén. Entón, aí vai a diferencia que eu fago entre ese ego chef, que tamén cada vez queda menos, tamén o digo, pero que sí que todas nós tivemos que vivir sabendo que X chef non contrata mulleres. A cociña galega, a nova cociña galega, é bastante vanguardia primaria. Por que? Porque somos os cociñeiros e as cociñeiras galegas somos moi galegos. O sea, no noso ADN levamos a terra. A terra, as productoras, os produtores, entón o noso xeito de ver a alta cociña é diferente ao resto. Para min, vanguardia primaria é elevar a un gastronómico as nosas raíces, e que a xente se sente a comer na miña casa e poida comer platos tradicionais
por eso de vanguardia de primaria, de que o sector primario este sentado a carón do comensal, de que lle podas falar deso, de que lle podas por cara e que sintan unha terra, non? Cando están comendo. Eu penso que todo o mundo, galego ou non, sabe que somos a despensa de España, non? Porque temos un territorio que nos permite selo. Quizá iso que non soupemos coidar pola nosa maneira de ser como galegos, que nunca nos valoramos demasiado, pois foi a cociña tradicional, por darlle o valor ligado ao prezo. Que fai pouco tive unha entrevista na CER que se fixo moi polémica, porque, claro, cada un mira desde a súa perspectiva. Eu miro desde a perspectiva de que a día de hoxe alguén novo que abre un restaurante prefire facer un bao ou un ceviche que facer unha empanada, porque tamén, o mellor, a empanada non se vendeu como se tiña que vender, e o ceviche e o bao se vende a un prezo que se... non? Temos que darlle o valor e o prezo ás cousas, o traballo das persoas, as mans que hai detrás, pero sexa no restaurante, sexa no sector primario, que todo sexa xusto. Falta empatía, falta darse conta do traballo que o esforzo que leva cultivar a terra, ser labrega, ser labrego, ir ao mar, estar detrás dunha cociña. Por un lado, agradezo telo foco, porque con ese foco me permite dar foco a outros proxectos e axudar a moita xente, pero sí, evidentemente, o que non levo tamén estar tan exposto. Que podría ser peor, Inda que non o parezca, sigo sendo moi introvertida. Teño que ver sempre o positivo, o que me aporta positivamente, que falo desde corazón, que cos melóns que abro axuda moita xente, e o que